Imos falar de cine nos vindeiros minutos, toca martes, toca falar de cine nas nosas crónicas cínicas con Fernando Sampedro. Que películas ou que series de televisión lles imos recomendar nesta semana? Pois, o sabes, Fernando, que é un pouco o cronista oficial. Que tal? Moi bons días. Moi bons días, pois sí, aquí temos esta semana, grabamos outro día, nos autopuxemos deberes, e bueno, en parte os cumplimos. Bueno, hai aquí catro propostas, 4 películas, que, bueno, están entre o máis... Bueno, dúas delas están entre o máis esperado, coñecido, recoñecido destes últimos meses, e as outras dous tamén son estreas recentes, pero xa dun perfil máis baixo, non? Entón, bueno, que empecemos sempre de menos a máis, non? Sí, me gusta así mellor. Pero mandas ti, Sí, que no caso de hoxe é que xa non sei nin por cal empezar, porque sin que ninguna das 4 sexa mala, tampouco é ninguna maravilla. Pois por orden alfabético, eu que sei. Están ben, non, as 4 están ben, pero hoxe te podo decir un orden, pero é que igual dentro de unha semana o orden sería outro. Non creo, pero, home, a ver, por sensacións persoais, claro que podo facer un de menos a máis. Bueno, pois así, veña. Pero que quede claro que non hai moita diferencia entre elas. Bueno, que o teñan en conta, non hai moita diferencia, a cousa está así cerca todas, non? Exacto. Imos empezar entón pola decepción, podo decir, porque era da que, quizá, a que máis esperaba, a que máis ganas tiña eu personalmente de ver, e sin disgustarme, non podo decir tampouco que me gustara de todo. Bueno, estou falando de outro gran alarde do traductor de turno, outra maravilla, porque un título que é Caught Stealing, atrapado, pillado, roubando, aquí o traduxeron como Bala Perdida. Bueno. Por exemplo, Bala Perdida. Moi ben. A ver, non sei cal é a bala perdida. Que a teño pendente. Non sei cal é a bala perdida do título, Non sei cal é a bala perdida do título. No, xa me iba imaginando que por aí van as cousas. A teño pendente, a ver que me contas, a ver se a termino de ver, porque se me dices que non, xa non a vexo. Bueno, o bala perdida se supón que é o protagonista. Bueno, é a nova película dun director sempre interesante como Darren Aronofsky. Incluso nos seus momentos máis alimenticios, como foi Noé, por exemplo, unha película que a mí me gusta, pese a ser a típica superproducción histórica, pois, bueno, tiña o seu punto de irreverencia e bueno, era unha película combinaba moi ben a espectacularidade co entretenimento, non? Bueno, non ten ninguna mala película da Darren Aronofsky. Hombre, a min el Cisne Negro me aburre soberanamente, pero tampouco me atrevo a decir que sexa unha mala película. Bueno, pois este novo produto, xa o tráiler non me deixou moi boas sensacións. Logo, ahora, vendo a película, que nos encontramos aquí? Pois unha película de acción con un bo reparto, no que está Austin Butler, podemos decir xa o que intentan convertir no novo Brad Pitt. De feito, aos poucos minutos xa te das conta de que esta é unha película para o seu lucimento, pensada para o seu lucimento. Que Aronofsky entrou nese xogo de facer un produto para unha estrela, para a progresiva consolidación dunha nova estrela hollywoodiense. Bueno, Austin Butler é bon actor, ele está ben, cae ben. Bueno, aquí no papel de un pobre rapaz que se ve envolto, pues, un rapaz que traballa nun bar, bueno, que intenta buscar a vida como buenamente pode, que por mor de esas casualidades que se dan a veces na vida, vese envolto nunha trama criminal por culpa dun vecino, non? Na que hai mafiosos de diferentes países.
incluso un puertorriqueño que interpreta, é un decir, un tal Benito Martínez Ocasio, a quen o mundo coñece máis como Bad Bunny. Por sorte, só sale en 3 secuencias. Oíste, aí o nome artístico case é máis comercial que o nome de verdade, Sí, a verdade é que sí. Bueno, xa digo, non se lle pode chamar actor. É un pequeno cameo, non se lle entende o que fala, o sea que dá o mismo, estivera ben que lle puxeran subtítulos, porque non se lle entende. É eso que fala en español na versión original, pero que non se lle entende, porque, o sea, se non se lle entende que cando canta, pois tampouco cando fala, evidentemente, está claro, non? Bueno, é un tópico, pero é que é verdade. En fin, o signo dos tempos. A xuventude, a xente lle gusta escoitar música da que non entende nin o que canta, nin dá igual o idioma. Bueno, maravilloso. Pois, quitando esa pequena imposición que supoño lle farían a Aronofsky, bueno, o resto está Zoe Kravitz, que como actriz é absolutamente inútil, pero bueno, é como directora é máis interesante. De feito, logo a volveremos a mencionar. Bueno, pois anda Zoe Kravitz por aí, quen máis anda por aí? Xa nin me acordo, mira. Es que non te deixou moito poso. Non, porque é unha película na que Darren Aronofsky xoga a ser Guy Ritchie, con todo o malo que eso conleva. Creo que xa mencionei aquí algunhas veces que Guy Ritchie non é santo da miña devoción, non ten ni sequera media película que me poida interesar. Non a ten, ni media. Bueno, é debatible. Todo o que queiras, pero non me vais a da burra. Non te quero baixar de ningún lado. Tú podes ir montado onde queiras. Xa vou xa. Nada, eu non te vou a pear no teu lugar, non? Pero eu digo que é debatible, nada máis. Por suposto, como todo. No, pero nin Snatch, nin Lock and Stock, moito menos todo o que veo despois, pois algunha non chega nin sequera á categoría de película. Con eso te digo todo. Non dixen nada, xa quede calado. No, podes. No, claro que porque sí. se non estamos toda a mañá. Bueno, pois ese inútil chamado Guy Ritchie, digamos que aquí Aronofsky o que intenta é facer unha película con ese ritmo frenético, eses personaxes alocados en situacións límite inesperadas e aportar sempre un toque de humor. Home, a ver, lle sale millor porque Aronofsky ten máis oficio, coñece, é mellor director nunha palabra que vamos, ten máis cine Aronofsky no seu dedo meñique do pé que Guy Ritchie e toda a súa familia xunta na súa carreira. Entón, por eso, máis ou menos acaba saindo airoso do tema. Pero dista moito de poder considerarse unha obra a ter en conta esta bala perdida, non? Si sirve para pasar un ratiño, vale, ok, eu mesmo non me ofendeu a película, pero vamos, que despois do Cisne Negro, que xa digo, como obra cinematográfica, evidentemente, moito mellor que esta, pero que a min aburría moito en su aparte que o mundo de ballet non me interesaba en absoluto. Bueno, pois Bala Perdida, ou eso que non ten moito que ver co argumento, pero bueno, Bala Perdida de Aronofsky, a nosa semi-recomendación de hoxe. A primeira, cal sería a segunda? Claro, se supón que a Bala Perdida é o personaxe de Austin Butler. Non, supónse, sí. No, pero eu creo que igual tamén se refire ao propio Darren Aronofsky, que está un pouco perdido con esta película. Bueno, pues ao mellor a temos que ver e averigualo. Sí. Que outra película nos medios recomendarías hoxe? Bueno, esta a seguinte imos recomendala un pouquiño máis, aínda que se trate dunha película para toda a familia. Bueno, volvemos a Marvel, o inicio da fase 6 con
Os Catro Fantásticos, por terceiro intento, despois de unha película de escaso presuposto dos 90, producida por Roger Corman, que ni siquiera se chegara a estrear comercialmente, da que a comenzos deste siglo pois tamén se fixera, que fora tamén un fracaso artístico e comercial, non? Bueno, pois agora o toman en serio e intentan contar un reparto no que non sei de quen foi a brillante idea de poñer a Pedro Pascal como o omnipresente Pedro Pascal como Reed Richards, porque non o acabo de ver, non é que este mal, pero é que estamos vendo a Pedro Pascal, non estamos vendo a Mr. Fantástico, ese é o problema. Vanessa Kirby quizá non ten ese punto de dulzura que sí necesitaría o personaxe de Reed Richards, vese como nos la presentan como unha muller dura, non? Unha madraza en todos os sentidos, unha matriarca, que a verdadeira Sue Richards, a muller invisible, non é así. Pero bueno, en fin, millor que Jessica Alba na anterior, pois está, esas as cousas como son. Bueno, pois estes novos, Catro Fantásticos, a ver, podería seguir poñendo pegas, pois como que Silver Surfer sexa unha muller, bueno, eso xa me deixou descolocado por completo. Además, Julia Garner, apremiada por varias veces por Ozark, non? Polo seu papel secundario na serie Ozark, que últimamente estamos vendo tamén en bastantes películas. Bueno, pois a toda plateada a nova Silver Surfer é obxeto de deseo da antorcha humana, non? de Johnny Storm. Bueno, é unha película entretida, é unha cousa, digo, para toda a familia, trascendente, pero digna. As secuencias de acción e superheroicas pois son realmente espectaculares. Bueno, unha trama que tampouco vai moi alá, que Galactus o todopoderoso Galactus pois que quere, el devorador de planetas, quere comer a Terra, e que é así, literal, non me estou inventando nada. Galactus é un devorador de planetas, un ente milenario que se alimenta de planetas enteiros, non? Bueno, pois o seu heraldo é Silver Surfer, neste caso en versión femenina, a loita dos Catro Fantásticos para evitar que se coma a Terra. Dito así, parece unha tontería. No, é así. Parece unha tontería, bueno, non? Así viña no cómic tamén, así sí, claro, calcas historias dos cómics dos 60. Exacto, ni máis ni menos. Toda a película ten un look moi retro, moi sesenteiro de cando Stan Lee e Jack Kirby crearon os Catro Fantásticos no ano 1962. A película quere ter ese look, non? De inicio, de sesenteiro. Aí, de feito, se ambienta nesa década, e que nos traxes, en toda a iconografía, nos vehículos, nas cidades. Bueno, a ver, o mellor que se pode decir é que a película é entretida. Que tamén é intrascendente, pois claro que sí. Ten unha vez máis a una o mellor e o peor da Marvel actual, non? Das películas de Marvel actual. Sí, ten ese sentido innato do espectáculo, esas historias bigger than life, máis grandes que a vida, non? Dos cómics da propia Marvel, que é respetuosa con elas, pero logo pois tamén ten evidentemente as concesións hollywoodienses e familiares para que igual tamén tiñan os cómics, pero estando no 2025 pois un pouco máis de cosecha propia, non a nivel de actualización, sino a nivel de como decir, de irreverencia, se lle quere chamar así, un pouquiño de picante, conforme aos tempos que vamos, aunque, bueno, se miramos polo outro punto, como os tempos que nos toca vivir, triunfa a cultura
Natura Walk, pois entón eso é o que temos, tamén. Así que, en fin. Bueno, xa digo, unha película que se pode ver, evidentemente, é a mellor adaptación feita polo cine dos Catro Fantásticos, e eu aínda que non ten acabe de ver a Pedro Pascal ni a Vanessa Kirby, que ollo, non é que o fagan mal, fan o que poden, pero non sei, xa era o que comentaba, non nos acabo de ver por certas pequenas características. Xa outros actores hubieran estado encaixado mellor. Non vou dicir facelo mellor, non se trata de eso, se trata de que encaixen, non? Estes dous, aínda que os disfrutamos, estamos con eles, eu non os acabo de ver. Pero bueno, que a película se pode ver, se sodes fans dos cómics, da Marvel, ou simplemente queredes ver unha película entretida, espectacular, pero que en canto a acabedes de ver, xa vos olvidades dela, aquí tedes outro bon exemplo. Los Cuatro Fantásticos, de Matt. Tolerada a todos os públicos. Sí, absolutamente. Bueno, pues bueno, outra recomendación. Imos así un poquinho xustos de tempo. Que nos queda por aí que recomendamos ou non? Bueno, pois a terceira, que quizás é a mellor das catro como película, pero vou na poñer en penúltimo lugar porque non me sorprendeu nin me divertiu tanto como a que deixo para o final, que aínda así recoñezo que non é tan boa película. Que é verdad. Non sei se entendeu o que dixen. Mais ou menos. Bueno, o conto. Esta terceira película, que en realidade é a mellor asentando, pois é a cuarta, valga a redundancia, de la saga dos Warren, el último rito, que bueno, que se presenta como última, veremos a ver. Aparte ten un final cerrado, ao estar baseada nun matrimonio, nunhas historias reais que viviu o matrimonio de investigadores o paranormal, non? Pois os verdadeiros Mulder e Scully, podemos decir, ainda que estos non se enfocan no tema dos extraterrestres, sino simplemente das posesións demoníacas. Simplemente. Simplemente. En algo, pois, igual de fantástico, pero a outro nivel, non? Bueno, eles foron reais, si eran ou non estafadores, non nos corresponde a nós decidilo, pero aí está en as súas historias, que deron orixen, pois mira, hasta a 4 exitosas películas que agora se ven culminadas con estes últimos ritos. Bueno, non só as 4 de Expediente Warren, que temos tamén dentro do chamado Warren verso, temos tamén as 3 de Annabelle, as 2 de La Monja e incluso La Llorona. Unha espantosa película, pero que aí está, forma parte dese universo. Eu as vin todas, a miña admiración polo teu valor. Bueno, tampouco fixo falta tanto valor, que ao fin e ao cabo tamén, mira, o que estaba dicindo dos Catro Fantásticos se pode aplicar a esta saga, falo das de Expediente Warren, simplemente entretidas, espectaculares, unha parella, neste caso, carismática, como son, sobre todo ela, Vera Farmiga, non? E Patrick Wilson, que xa a estas alturas pois xa están mimetizados cos Warren verdadeiros, e aquí, pois, baseándose de novamente nun caso real, o seu último caso, acrecido nos 80, e que tamén involucra a súa filla, nacida en 1964, a un espello demoníaco, bueno, un caso real que seguro que en algún true crime destes que tanto pululan agora por os diferentes canais, seguro que está o caso real tamén analizado, non? E comentado. Bueno, pois, a verdade é que a única
pega que lle poño eu é que a película faise un pelín larga, porque son 2 horas e cuarto, a mitade, digamos que non arranca. Se perde un pouco en presentacións, que podería resumir a veces a capacidade de síntese é unha gran virtude, non? Nesa hora, en arrancar, bueno, en media horiña iba todo listo, todos salíamos ganando. Así ralentiza o ritmo. Logo a segunda metade da película pues, é absolutamente espectacular, con boísimas secuencias de terror, creando clima. Non vou decir que sexa a mellor da saga, non, é unha máis. Che dá o que esperas, o que queres, xa eres coñecedor e seguidor da saga, xa esperas ese tipo de cousas, e eso cho dá. Con máis presuposto que nunca, eso sí. Hai máis cartos invertidos, tamén está sendo a película que máis está recaudando da saga. Por eso digo que igual se inventan algún tipo de spin-off, non? Ou algunha precuela. Algo seguro que haberá que facer para seguir ordeñando a vaca, non? E bueno, pois un máis que digno o colofón a saga dos Warren, que mira, convertiuse xa, pois, quizá na saga de películas de terror pois máis famosa dos últimos 20 anos, tanto a nivel de crítica como de público. Terrifier é outra cousa, xa é un slasher puro e duro. Entón, nestes tempos que non andamos sobrados de boas sagas terroríficas, pois mira, de Expediente Warren casi semella un oasis no deserto, non? E bueno, pois con este final non vou contar nada máis. É bon momento para poñervos o día, se vos falta algunha, incluída la de La Llorona, está ben, ainda que sexa pouquiña cousa, hai que botarlle un ollo. E se xa estades ao día, pois correndo a vela, porque nos dá o que queremos. Aínda que esa primeira metade renquee un pouco, pero logo paga moito a pena, e sorprende, impacta, impresiona, e bueno, pois sin que digamos bueno, é que é a mellor, bueno, igual alguén o pode decir. Si é, se digo, a máis cara, a produción máis cara, é máis, quizá máis espectacular da saga, non? Pero simplemente por cuestións de presuposto. Así que Expediente Warren, os últimos ritos, e se non bichedes ninguna, pero sodes fans deste tipo de historias, nada que ver con todas esas películas que levan o nome Exorcismo no seu título. Ainda comentábamos hai pouquiño esta última tontería con Al Pacino, se chamaba The Ritual, que eso era auténticamente espantoso e infumable. Pois aquí sí temos material bon, ben perpetrado, ben interpretado, ben dirixido, ben producido e sobre todo moi entretido, coa dosis xusta de suspense, medo e espectacularidade. Non se necesita máis para facer unha boa película de terror, e máis unha boa saga. Pois Expediente Warren, os últimos ritos. Bueno, decíamos, entonces nos queda a última, sin pouco tempo. Que nos dirías? Bueno, pois esta última que temos hoxe é a máis sorprendente, non porque sexa a mellor película, ni moito menos, pero si é a máis descoñecida e a máis sorprendente das catro. Así rapidiño, leva por título, chequeade xa por aí, Opus, la última obra, e nos encontramos unha película inclasificable que con un reparto atractivo, no que está Zoe Kravitz, que por eso mencionábamos antes, John Malkovich, facendo de John Malkovich, bueno, Allo, que non me sale o nome, a rapaza negra, unha das protagonistas da serie de Bear. A ver se o digo eu ben, porque está vendo como se pronuncia. Allo e de Viri.
Efectivamente. É a maravillosa sempre divertida Juliette Lewis. Bueno, pois, argumento rápido desta película. Unha bella estrella do pop, un divo, que levaba 30 anos recluído, sin publicar nada, de pronto anuncia que grava un novo disco e convoca os periodistas máis interesantes ao seu criterio a súa mansión para presentarlles ese novo álbum en 30 anos que vai supostamente revolucionar a música, non? Bueno, a partir de aí nos encontramos con unha película, como xa podedes supoñer, de suspense, terror, que podemos emparentar con outras de sectas, así sabedes por onde van indo os tiros, pois tipo Midsommar, ou aquí volve a entrar Zoe Kravitz, Parpadea 2 veces. Xa falamos dela a tempada pasada, que a mí é unha película que me sorprendera e me gustara, e que dirixía Zoe Kravitz, por eso digo que é mellor directora que actriz. Por lo menos tal como demostrou en Parpadea 2 veces. E esta tamén pois ten certo parecido polo tema das sectas, así nunha gran mansión, cousas que pasan, pois bueno, unha película pequena, producida por A24, a produtora de moda, que tantas gratas sorpresas nos proporciona a menudo. E aquí, pois, unha máis, unha película pequena que se deixa ver moi ben, cun reparto carismático, un John Malkovich, xa digo, disfrutando como nunca nese papel de estrela do rock extravagante, que ata di que lle roubou os dentes da tumba de Freddie Mercury. Totalmente pasadísimo de rosca, por suposto, pero bueno, eso é un aspecto que Malkovich domina a perfección, ¿no? Ten os seus toques de comedia, a película, por suposto, pero non deixa de ser, ollo, é unha película de terror, eso que quede claro, ainda que ao principio non o pareza. Con isto non solto máis spoilers, e a partir de aí, pois se pode decir que é unha película que vale tamén o que valen os seus protagonistas, como moitas outras, pero é que neste caso pois están todos acertados, o seu punto autoparódico e de exageración, sobre todo nos casos de Malkovich e de Juliette Lewis, non? Especialmente. Pero bueno, hai máis personaxes, os personaxes a verdade que están moi logrados nese punto de patetismo e diversión que o tono da película pide, non? Destas 4 de hoxe, xa digo, a min a que máis me sorprendeu e me divertiu e tamén me entretuvo, bueno, como tamén me entretuveron as outras 4, pero cada unha coas súas particularidades. Así que agora está nas vosas mans decidir cal preferides. E non tedes por que elexir, podedes ver as 4, que ningunha ofende ao espectador. Que deso se trata tamén. Bueno, pois a Fernando Sampedro falando sempre nas nosas crónicas de cínicas, de cine e de outras ervas. Bueno, vamos a ver se facemos eses deberes e a ver que te conta a semana que ven, sobre todo o que nos contaches hoxe, vale? Moi ben. Pois moitas gracias, falamos durante esta semana de outras cousas. Unha aperta. Chao. Chao.